aporte que pode chegar tamén dende o sector privado. Pasar estructural. Un financiamento onde o público ten un papel fundamental, pero un final de transversalidade que se consigue a través destas fórmulas estructuradas, a través cada vez un coñecemento máis útil, máis trasladable, máis transferible para solucionar. Hoxe por hoxe, a investigación é igual de estructural que a docencia que facemos. Que había en Galicia, pero penso que podemos aplicalo para o conxunto do sistema universitario. Se creou este selo CIBUS. En realidade, agora, Querades, ten que estar integrado tanto no tecido todos os palos da ciencia. Facedes medicina, química, bioloxía, enxeñería, aos vos. Agora temos unha parte do acto que ten parte de sorpresa e tamén ademais de aspirar a converterse nun referente internacional de protección global no ecosistema mariño costeiro. A isto súmase a forma parte da rede CIBUS e da infraestructura de investigación europea de recursos biolóxicos mariños repetitivo. Ademais, realizou máis de 670 actividades de divulgación. Por suposto, persoal dos centros. Levamos uns días dende a Xunta de Galicia falando de ciencia pola conta que nos trae. Presentábamos o plan de I+D+I para os seguintes anos da Xunta de Galicia, dirixido a que sigades funcionando coa tranquilidade, cos recursos, coa estabilidade laboral tamén que é necesaria. Mañá mesmo imos ter un acto para celebrar que Galicia captou a metade dos proxectos de compra pública innovadora que se destinaron a España. Aí tamén hai moita ciencia, casi 50 millóns de euros de financiamento externo captado. Estamos a punto de adxudicar ese gran centro para a tecnoloxía cuántica. Queremos tamén que Galicia sexa un referente aí. Hai moito feito e queda moito por facer. Nós imos intentar estar á altura. Somos conscientes de que acertemos ou non hai unha parte importante que podades facer o vosso traballo, pero a parte fundamental a teño aquí enfrente. Hai moito conseguido e moito para presumir, para estar orgullosos, efectivamente para difundilo e que se saiba. A xente non o sabe o suficiente e se sabemos contalo entre todos, daremoslle moito motivos para estar orgullosos. Esa Galicia excelente en gran parte se debe a vos. Por lo tanto, contade coa Xunta de Galicia, contade coa nosa implicación, insisto, pola conta que nos trae. Moitas gracias.